Fálase, do que se fala en praza.gal. En la playa coruñesa de Bastiagueiro, la familia de su excelencia el jefe del Estado pasa algunas horas de sus jornadas veraniegas. En el Jardín del Pazo, Franco y su esposa se reúnen con las personas de su intimidad, y las cámaras sorprenden este momento de la tranquila vida del generalísimo, que en su condición de hombre de hogar es también modelo y ejemplo en la gran familia española. La mayor satisfacción que el jefe del Estado experimenta, su más pura e indecible alegría, es la que le proporciona la contemplación y la compañía de sus dos nietecitas. Es esta expresión de la ternura y el encanto infantil la que compensa a nuestro jefe de Estado de toda su ardua labor y su desvelo constante en el trabajo de regir y gobernar a nuestro pueblo. Hola, isto que escoitamos é unha gravación do Nodo, unha daquelas pezas de propaganda da ditadura que se proxectaban obrigatoriamente nas salas de cinema antes de cada película. É de 1954, pero ben podía ser de 10 ou 20 anos antes ou de 10 ou 20 anos despois. Tiveron tempo para moito. Escenas como estas, pero a cores, seguironse repetindo durante décadas despois de que morrese Francisco Franco. Os herdeiros do ditador quedaron co Pazo de Meirás como se fose seu, e ali celebraron diversos eventos sociais, pasaron períodos de vacacións, e mesmo amosaban nas chamadas revistas do corazón o ben que o pasaban, ali no Pazo. Isto foi así ata 2020, ata a sentenza xudicial que deu a razón ao Estado e acreditou que Meirás é un patrimonio público, toda vez que o xeneral golpista o recibiu como autoproclamado xefe do Estado, que exerceu como tal dende ali e que mantivo e reformou o recinto con fondos públicos. O carácter público do edificio e das leiras que o arrodean vai quedando acreditado, non sen dificultades, pero vai quedando acreditado. Pero naquela demanda non ia incluído o contido, o que hai dentro de Meirás. Esa reclamación formal vén de chegar agora, nunha nova demanda na que se inclúe a reivindicación tamén de moita documentación. Eu son David Lombao, en este 23º episodio do Fálase, o podcast informativo de praza.gal, imos saber algo máis do que agochan os papéis de Meirás. Do que se fala en praza.gal. A nova demanda do Estado por Meirás inclúe algo máis de 500 bens. Hai mobles, hai pezas de arte, hai moitas cousas, pero tamén moita documentación. Miguel Pardo, compañeiro xornalista de praza.gal, estivo examinando a demanda con detalle, centrándose especialmente precisamente neses papéis para escribir unha reportaxe que podedes ler en praza.gal. Miguel, moi boas. Hola. Hai que empezar, Miguel, dicindo que non sabemos cal é o contido deses documentos, pero si puidemos ver por primeira vez unha lista dos papéis de Meirás, e hai bastantes que son ben significativos. Sí, desde a xenda persoal de Franco, por exemplo, de 1955, ata informes reservados sobre un movimento para instaurar a República, un decreto que o Vaticano enviou a Franco sobre a denominación del Ferrol del Caudillo, moita documentación sobre a Guerra Civil, por exemplo. Tamén hai informes sobre diversos aspectos, en particular de Galicia, como a situación da educación infantil alo polos anos 40, e moreas de papéis aos que nunca puderan acceder os historiadores nin o propio Estado ata aí ben pouco. Dicíamos que a cuestión do contido é comprometida precisamente porque o asunto, dicíamolo antes, está pendente dun proceso xudicial, por eso podemos saber que documentos hai, pero non é o que din eses documentos, non exploralos, polo menos de momento, vaya. Sí, de feito, varios dos historiadores que participaron no inventario e na análise non sabían tan sequera da existencia de outros papéis que si son analizados por outros expertos. O feito de que a propiedade de todos os bens este aínda pendente dunha resolución xudicial provoca que tampouco poidan dar detalles sobre documentos que desvelarán importantes detalles sobre o pensamento de Franco ou sobre a importancia do Pazo, cando en realidade deberían ser libremente consultados e estar nun arquivo.
Unha das persoas expertas que levanos investigando sobre Meirás, tamén colaborando para o seu retorno ao patrimonio público, é o historiador Emilio Grandío. Sempre dende esa cautela, por estar, como dicíamos, o proceso judicial en marcha e hai que ter cuidado nese sentido, Grandío, para esa reportaxe, explicouche que a importancia da documentación de Meirás reside, en boa medida, en que nos amosa, como dicías, como pensaba o dictador, pero máis alá da persoa, non? Máis alá da persoa de Francisco Franco, como pensaba o seu réxime, como o réxime concibía a política, como concibía o mundo, como concibía Galicia tamén. Sí, o que destaca Grandío que os papeis son moi importantes para coñecer máis a fondo como funcionaba o réxime e sobre todo o que diste, como pensaba o réxime, como pensaba o dictador e que ideas tiñan sobre o futuro e incluso sobre o que xa acontecera. Pero tamén insiste moito Grandío en que estes papeis dan conta da importancia que ten Meirás no contexto da dictadura, que é moito máis importante do que se pensa e que el di e opina que incluso é moito máis importante que o Valle de los Caídos como símbolo. E hai cousas ben interesantes e sobre todo interesantes desde a perspectiva de explicar que eso que pensaba Franco, non? Que pensaba Franco e que pensaba o réxime, non? Non é que sexa un caudal enorme, pero sí é verdade que moito do que está ali nos dá unha imaxe de que era o réxime de Franco, non? Abrindo un pouco o foco sobre os papéis, pero máis alá dos papéis mesmos, efectivamente, Emilio Grandío tamén se explicou que o feito de que no Pazo quede documentación oficial, que os Franco gardaban, pois como se fose súa, acredita que Meirás non foi só ese lugar de descanso, ese sitio de relax que amosaba o Nodo, que despois amosaban as revistas do Corazón, que tamén era un lugar de poder da ditadura, e tamén introduce un matiz que é importante e que non é o único caso no que a documentación pública do Estado, deses anos concretamente, pero tamén de máis alá, está en mans privadas e, polo tanto, pois, en apenas control. Sí, Grandío insiste en que Meirás sempre foi visto como unha residencia de Brao, pero que era moito máis que iso, porque en realidad era unha residencia do dictador temporal, pero unha residencia máis, o domicilio, digamos, do xefe do Estado durante moitas semanas, e supoñía tamén trasladar a corte de Madrid a Galicia. Tamén destaca que o que supón que toda esta documentación estea en mans dun dictador e que nunca se preocupasen prácticamente ninguén, por decirlo así, de como estaba e como se guardaba. Sí, é verdade que era unha finca de verán, para entendernos, pero tamén era un sitio de poder. Por lo tanto, ten que haber, hai documentación que sin ese tipo de documentación evidente que o inmoble únicamente unha cáscara. Bueno, é unha tradición neste país, Quero decir, os papéis de Franco entre aqueles que teñen a Fundación Francisco Franco, hai moitos, evidentemente, que quedan en arquivo de Palacio, verdade, pero hai papéis que se deron, que seguían na Fundación Francisco Franco con máis ou menos control. Hai os papéis de Arias Navarro están nunha fundación privada. Claro. Os papéis de, non sei, no meu caso, de Adolfo Suárez tamén. Neste aspecto tamén se fixa outro dos historiadores que máis sabe sobre Meirás e sobre a súa historia. Ele é Manuel Pérez Lourenzo, que é o coautor do libro Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio, xunto con Carlos Babío, tamén moi implicado en avaliar o que ali quedou, antes tamén un activista moi activo, vaya redundancia, na recuperación do Pazo. Ele explicouche ata que punto é preocupante que o Estado permitise, durante décadas, que documentos oficiais desa importancia estivesen nas mans dos Franco e da súa familia e da súa contorna sen ningún tipo de control. Sí, Manuel coincide con Grandío e o que explica é que isto é un síntoma claro do incompleta que foi a transición nalgúns aspectos e da anomalía que supón que documentos oficiais, documentos do Estado, non só non estaban nun arquivo público, nin custodiado por ningún poder público, sino que estaban nun estado de semiabandono e sin control ningún, especialmente, como decía él, nos últimos 20 anos ou nas últimas décadas, cando aí, evidentemente, xa non había un dictador, xa non había un xefe de Estado, pero a familia tampouco pasaba moito por ali, nin cuidaba do que ali había. O Estado español durante moitos anos non tivo ningún interese, non o puxo fácil e houve que agardar moito tempo, non, ata chegar aquí. Claro, durante todo ese tempo, efectivamente, no Pazo de Meirás resulta que se estaban guardando documentos oficiais do Estado, moi relevantes, que están aí, non? Iso é bastante preocupante desde o punto de vista dunha democracia seria, non? Que nunha casa
que, bueno, que permanece en estado de abandono durante prácticamente 20 anos, pois se garden documentos, se garden orzamentos xa do Estado, ou se garden documentos que son relevantes, non? Aí se ve esa confusión entre o que é público, entre o que é privado, entre que ao final é o que enmaraña todo isto e o que dificultou todo este proceso. E abrindo máis o foco, buscando como sempre facemos o contexto, indo máis alá dos papéis e mesmo das propiedades materiais que ali quedan, Emilio Grandío deixou outra reflexión en Praza.gal tamén moi significativa. Meirás era para o ditador, dicíamos, un lugar de descanso, un centro de poder, un centro de decisión política, pero tamén unha especie de espello da sociedade que o seu réxime despois do golpe de Estado quería construir, e mesmo unha imaxe da Galicia que ele quería amosar ao mundo, non? Que era un lugar con características moi concretas e que non necesariamente se correspondían coa realidade. Sí, é moi interesante o que aquí di Grandío, porque fala de que o Pazo foi durante moitísimos anos a imaxe que o réxime trasladou tamén de Galicia e de España, pero sobre todo de Galicia ao mundo. Unha especie de mundo detido no pasado, de tranquilidade, onde non acontecía nada, pero tamén unha imaxe da propia dictadura, con esa especie de castelo medieval, do gran líder que goza ali do seu descanso ante a mirada do seu povo, non? Como di ele, é unha imaxe que representa quizáis mellor que ningunha o que Franco quería transmitir do seu réxime e da propia Galicia, que era como un lugar así medieval, afastado e do pasado. A ver, para min é moito máis símbolo, moito máis representativo do que foi o franquismo que o Valle dos Caídos. Colgamuros é un símbolo de reconciliación fallido, evidentemente, pero Pazo de Meirás é o poder. Representa moitas cousas, non só dende para o poder, é dicir, é o poder do Estado, é a corte que se traslada a un lugar, é o Corte de Madrid que se traslada a un lugar, pero é o poder. Por eso, precisamente, esta documentación non debería, é dicir, debería conservarse ali como un conxunto, non? A imaxe que se dá do Pazo de Meirás sistemáticamente influe non só no réxime, o réxime quere dar esa imaxe, non? De orde, de tranquilidade, de tradición, de respeto, de o que sempre foi. E tamén é unha imaxe que se difunde de Galicia ao exterior 40 anos seguidos, dun xeito moi rutinario. A imaxe do verde, a imaxe da tranquilidade, a imaxe da, digamos, incluso ata unha volta a etapa medieval, non? Claro. Unha volta a unha etapa de calma, etc. Non? Bueno, eso é o que quere o franquismo, eso é o que quere as dictaduras. E así escoitábamos tamén nesta grabación do Nodo coa que comezamos o programa, que se vía pois o descanso, digamos, do guerreiro, non? E unha imaxe do militar firme e do avó tenro ao mesmo tempo. Pois seguiremos, Miguel, con atención este novo proceso xudicial que segue dando noticias prácticamente a diario, por iso tamén a importancia de pararse a ver o contexto, entre outras cousas, porque del depende que podamos coñecer en detalle o contido de todos eses documentos. Miguel Pardo, compañeiro de Praza.gal, moitas grazas. Moitas grazas. Do que se fala en Praza.gal. Estes días en Praza.gal chegámonos a outro asunto en distinto que é importante para moita xente, para moitos traballadores e traballadoras na contorna de Vigo e que fala fundamentalmente de incerteza. De incerteza na fábrica de Stellantis, o que para moita xente segue sendo a Citroën, para atendernos. Ana Liste, compañera de Praza.gal, publicou hai poucos días unha reportaxe que comezaba cunha desas frases que dá para seguir tirando do fío. O dobre de coches coa metade da xente. Ana Liste, moi boas. Hola, David, moi boas. Esa frase, Ana, é dun traballador de Stellantis, da antiga PSA, e que para todo o mundo e para moita xente, polo menos, segue sendo a Citroën. E que ilustra ben unha desas fontes de incerteza. Hai moito traballo nesa factoría, en todo o que rodea esa factoría, pero hai menos mans e hai, sobre todo, un contexto moi inestable. Pois sí, a verdade é que quero comezar agradecendo os traballadores que quixeron compartir un pouco connosco o que pasa ali do torno para dentro, ¿no? Como din eles, porque tampouco é algo habitual e sobre todo non é nada doado para eles. Entón, o primeiro, agradecerlles. E despois sí, a verdade é que quen nunca fixe un traballo en cadea pode pensar que é unha acción moi sinxela que teñen que facer, pero eles tamén facíanme notar que unha acción moi sinxela repetida 4.800 veces nunha quenda de 8 horas, pois eso acaba pesando, non? Entón é algo que debemos ter en conta.
A plantilla de Stellantis reduciuse, de falar de hai menos de 15 anos de 12.000 traballadores, non? Como contamos na reportaxe, segundo as cifras que nos aportan os sindicatos, a ter agora uns 6.000, tendo todos os traballadores que entran contratos temporais, o cal implica unha inestabilidade bastante importante. Todo isto nun contexto de inestabilidade, tío decías, de incerteza, de paradas, que é unha noticia que vamos vendo recorrentemente esta mesma semana. Poucas horas antes de gravar este capítulo do Fálase anunciouse unha nova parada. Sobre esas paradas falouche Manuel Domínguez da CIGA, un dos representantes do persoal, para explicar precisamente que incrementan esa incerteza, que este é un contexto que fai que todo sexa ainda máis incerto. Xa non é a primeira nin a segunda vez que decide que ahora pagamos, ahora no, ahora volvo a decir que sí, ahora volvo a decir que no, ou incluso dentro do mismo mes paramos e ao mesmo tempo habilitan sábados nas quendas do día ou inclusive domingos na quenda da noite. Toda unha desregularización que pretende implantar no centro, o cual a CIGA non estamos dispostos a asumir, de aí que seguimos loitando para frenar esta dirección. Temos unha sentencia firme do Supremo donde condena a que ten que preavisar 5 días, pero a pesar delo, a dirección sigue facendo ese uso abusivo a hora de tomar esa decisión. Pois sí, como conta Manuel, esas paradas sen avisar, o que fan é que os traballadores estean pendentes do teléfono permanentemente para saber cando lles toca traballar e que non poidan organizar pois a súa vida nin conciliar diso que falábamos no anterior Fálase, non? Porque dinlles que unha semana non van ter quenda de traballo porque se paraliza a liña de produción na que están e de repente un mércores chámanos para dicirlles que o xoves hai que traballar e de repente da nada, pois tamén hai que facer unha quenda extraordinaria de sábado, non? Porque ademais co ERTE que teñen en riba tamén teñen unha bolsa de horas que lle deben á empresa e que teñen que devolverlle a empresa en forma de sábados ou horas extraordinarias cando a empresa o precise. Manuel Domínguez tamén pon o foco precisamente aí na xestión dos ERTE, dos expedientes de regulación temporal de emprego. Tamén puideches falar con traballadores que fora destes voceiros sindicais, que os que lle resulta pois máis doado, non, falar pola súa propia condición de representantes do persoal, tamén puideches falar con traballadores, dicíamos, que che contaron como afectan o seu día a día, non? Como é o impacto dese ERTE pois no traballo habitual e tamén na vida persoal, claro. Claro, a nós contáronnos historias de compañeiros de Stellantis que teñen que acudir ao Concello de Vigo para solicitar axudas sociais porque neste momento, coas paradas acumuladas en un contexto de volta ao cole e de inflación, crise de prezos, non lles dá o soldo para chegar a fin de mes. Entón, eses traballadores cos que falei eu contaban como teñen a compañeiros que lle sucede iso sendo Citroën unha empresa que históricamente pois era como un privilexio poder traballar nela en Vigo. Xente que leva 25, 30 anos na empresa explica como teñen unhas condicións laborais moito peores agora que cando entraron tendo 20 anos. Tamén que as auxiliares que tiran do sector, por moito que todas dependan de Stellantis, teñen agora mellores condicións para a súa xente que a que consideran a fábrica nai. Bueno, en canto a afectación do ERTE, dende a CIGA manifestar que o temos denunciado por discriminatorio e abusivo e esperemos que se celebre en breve ese xuicio e lle dé a razón aos traballadores e traballadoras da planta de Vigo. Ao mesmo tempo temos que manifestar que estamos ante unha dirección que colleu o camiño do ERTE e no seu lugar eludiu tomar medidas complementarias ou cautelares, por así decir, para minimizar eses días de extra, ¿no? Como pode ser reducir a cadencia nas líneas de produción ou incluso habilitar días de formación para a plantilla en lugar de enviarnos ao ERTE.
Cabe resaltar que estamos vivindo un ERTE e paralelamente as líneas de produción, os días de actividade están ao seu 100%. Sobre os ERTE, sobre esa intermitencia no traballo, sobre esas repercusións económicas pro persoal de Stellantis, falouche tamén Víctor Mariño, que é o representante da CUT na fábrica. Para as persoas traballadoras, dende logo a nivel económico, é unha situación insostible e dramática, non? Temos moitas persoas traballadoras de taller, máis de 50% aproximadamente, con contratos de tempo parcial. Entonces estas jornadas de parada, moitas delas, son xornadas pois que non son remuneradas, non? Independentemente de que teñan aí constituído pois eso, unha garantía salarial que ao final eso que é unha hipoteca que teñen que devolver, non? O sea, cando a situación se normalice. E depois no personal indefinido tamén de 8 horas, pois seguimos consumindo prestación por desemprego, non? E vemos e observamos como ano pasado pois o grupo eso, máis de 13.000 millóns de euros de beneficio, no primeiro semestre máis dun 37%, e tendo en conta ahora tamén ven de sair unha nova na península, tanto Citroën como Peugeot tamén incrementan a súa marxen de beneficios a pesares das paradas que estamos sufrindo. E que, como conta Víctor, pois unha circunstancia específica de Stellantis é que, ademais, os traballadores teñen moi pouca capacidade de diálogo co que é a dirección da empresa. Teñen unha situación dentro na que non poden falar e moitas veces contanme os propios traballadores que nin achegarse a representantes sindicais para que non os vexan os xefes de cada turno, non? En toda esta problemática está moi presente un tema do que íamos escoitando falar dende o comezo da pandemia da COVID, que inicialmente parecía pois moi afastado, non, da vida diaria, pero que afecta no noso día a día, pois na hora de comprar determinados bens, por exemplo, pero que tamén impacta de cheo en fábricas como a de Stellantis en Vigo. A falta de semiconductores, os famosos microchips, que son pois esenciais para fabricar coches. Explicado isto en termos moi simple. Víctor Mariño explicouche que ese impacto non é igual en todas as fábricas do grupo e que fai especial dano en Vigo. Falta de semicondutores, pois lóxicamente moitas veces non sabemos se veñen detrás delas decisións desas paradas a nivel grupo, que entendemos que sí, incluso o propio CEO do grupo reconocía nun diario de que os componentes se repartían en función das necesidades do grupo e, lóxicamente, para aquelas plantas que maior valor engadido lle xeraba a nivel económico. Polo tanto, como decía, hai moitas decisións políticas detrás de todo isto, non? E o centro de Vigo, pois, bueno, sendo un centro que ten tanta flexibilidade, non? Que se vendeu esa flexibilidade a bombo platillo, pois, lóxicamente, a nivel social, a empresa lle supón, e así o entendemos dende a CUT, menor custo para o centro de Vigo que calquer outra planta que seguramente a nivel social e económico lle resulta máis gravoso o propio grupo paralizala. Polo tanto, tamén eso se tendrá en conta a hora de distribuir as paradas, non? Neste caso, o que se produce é que unha das cousas polas que tanto se enorgullece a fábrica, que é esa flexibilidade, esa capacidade de produción, que eso, como din os traballadores, ten que repercutir nalgures, porque, como dicíamos ao principio, facer o dobre de coches con metade de xente, iso alguén ten que pagalo, non? Polo que realmente isto lles estoura na cara, ese feito de ser tan flexibles, porque, como comentaba Víctor, pois en Francia ou noutras plantas de Stellantis, pois non pararon o mesmo número de veces nos últimos meses. E así é como se chega a un panorama no que che veñen resumir que antes, como ti mesma dicías, traballar na Citroën, Stellantis agora, era sinónimo de garantía, de bo salario, sobre todo de estabilidade tamén, non? De que se dicía antes, se non un traballo, senón para toda a vida, pois prácticamente para toda a vida, e que agora mesmo hai empresas auxiliares que tamén teñen a súa problemática, pero que a priori teñen mellores condicións. Pois Ana Liste, compañeira de Praza.gal, moitas grazas como sempre, seguiremos poñendo o foco nesa gran factoría galega do automóvil e nas dificultades que moitas veces, por todo isto que estamos comentando, pois non é doado contalas e non é doado chegar ás persoas máis afectadas por elas. Pois sí, moitas grazas, David. Sobre estes dous temas, sobre os papéis de Meirás e tamén sobre a situación da factoría de Stellantis en Vigo, podes atopar senllas reportaxes en Praza.gal e tamén, sobre todo, máis información e máis contexto.
Rematamos aquí o Fálase número 23, que é o segundo da segunda temporada, e agradecemosche moito que nos acompañases. Isto, como todo, facémolo grazas a socias e socios de Praza. Por iso, se aínda non és de Praza, agradeceríamosche moitísimo que pasases por praza.gal/faitedepraza, praza.gal/faitedepraza, e lembra que ata o 80% da túa chega por seres socio ou socio venche de volta na declaración da renda do ano vindeiro. Por exemplo, unha cota de 10 euros ao mes que dache nun gasto real de 2 euros ao mes. Este e todos os episodios do Fálase están en praza.gal e tamén en iVoox, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast e Podgalego. Ata o vindeiro.